Ao filo das 12 da mañá saltaba a alarma na praia do Preguntoiro en Vilaxoán. Os servizos de emerxencia eran alertados da presenza dunha enorme mancha no mar que se achegaba ao areal. Recibimos unha chamada alertándonos de unha posible mancha de un hidrocarburo, parecía que era como se fose, bueno, polo cheiro parecía gasóleo, na entrada da punta do Preguntoiro, non? Aquí próxima a boca desta praia. E, bueno, pois ás 12 a hora que se abre a praia e por precaución pois se decidiu prohibir o baño en previsión de que pudese chegar algunha parte desa mancha ata a praia, algunha parte dese combustible. Polo de momento descoñécese a orixe do vertido, aínda que si se sabe que non se produciu no entorno do areal. Pasadas as 2 da tarde o episodio xa se daba por controlado. A bandeira verde volvía a ondear e a praia reabríase o baño. Neste intre, cando son xa as 2:30, xa non hai presencia de ningún tipo de ningún resto da mancha, e menos na zona de baño, co cal pois xa se decide habilitar novamente o acceso ao baño. Ata a praia tamén se desprazou o servizo de gardacostas para valorar o episodio e intentar averiguar a orixe da mancha.